España. A esta DEA, protección dos cada niños. A masa en que quieren convertir o no su alumnado. En crítica. Chamamos a familias, a comunidad educativa, a boicotear, na medida do posible, a realización destas probas. Revelarse o camiño para parar a LOMCE. O curso pasado, máis da metade das familias dos centros públicos galegos non levaron os seus fillos e fillas os días da reválida de terceiro. Foi toda unha lección que agora temos que superar para que a comunidade educativa deixe ben claro que nin quere a LOMCE, nin quere as reválidas. Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público desde o primeiro momento activou e promoveu todo tipo de accións para combater e paralizar a LOMCE. Consciente de que se estaba ante unha lei moi nociva para o ensino público galego, unha lei que impide o dereito á educación para todo o alumnado, que acrecenta a privatización e a mercantilización da educación. Temos que facer fronte a este atropelo. Está nas nosas mans evidenciar o fracaso e a improcedencia das reválidas, que nin benefician o alumnado, nin favorecen o proceso de ensino-aprendizaxe. O establecemento da proba xeral en terceiro e sexto de primaria e as reválidas en cuarto da ESO e bacharelato, que son o requisito imprescindible para conseguir os títulos correspondentes, pretende pôr as maiores trabas posibles para a continuación dos estudos. Responde exclusivamente a unha concepción totalmente clasista e elitista da educación e contribúe a excluir o alumnado máis desfavorecido socialmente do dereito á educación.